estamos no Antroido Compostelán como cada ano, dispostos a traerdes ás súas casas todo o que se viviu nesta tarde de martes de Antroido, neste desfile polas rúas de Santiago. Xa ven, por aquí vou con uns disfraces moi curiosos, con varios sitios do mundo, e imos ver onde nos levan hoxe todas as comparsas, todos os disfraces individuais por parellas, todas as carrozas, así que acompáñennos un ano máis no noso especial de Antroido. Contádeme un pouquiño de onde xurdiu esta idea, de onde vides. Bueno, contamos a verdade, pois isto surxeu de unha clase de zumba no multiuso do SAR. Entón somos todos da clase de zumba e decidimos este ano, pois, como temos coreografías de zumba, decidimos facer unha comparsa este ano aquí no Antroido de Santiago. Ai, moi ben, logo ides ser unhas galiñas bailarinas. Bailadoras, claro. sí, por suposto. Daredese moita vistosidade, moito ambiente. Aparte vamos a gañar o premio, por tanto, fijadevos ben nas galiñas e nos galos porque vamos a arrasar. Bueno, pois seguro que lle van a dar moito ambiente a ese desfile, así que o pasedes moi ben. Gracias. Gracias. Continuamos por aquí curioseando a ver que disfraces van sair dentro dun anaco nese desfile de Antroido. De onde vides vos, así tan coloridos e con tantas plumas? Nos vimos de Louro. De Louro, de Muros? Sí. É a primeira vez que vides a Santiago, xa repetides? No, repetimos. O sea, xa que vos gusta este desfile. Encántanos. E de que ides, entón? Este ano vamos de africanos. De africanos, bueno, se ides aí pintaos como as tribus e esas cousas, non? Sí. Isto a man, axudándonos uns aos outros, e nada máis. Bueno, e agora pasalo ben no desfile, non? Tedes así algún baile ou algunha cousiña que vaiades a facer? Africano? Africano. Ai, bueno, pois logo haberá que estar atentos, porque aí detrás hai unhas galiñas que tamén van ir bailando, que son dunha clase de zumba, e ides facer aí competencia, bailes africanos, bailes latinos, non sei. Sí. Vimos de Laraño, somos a Rulina de Laraño, e somos uns guapos que hai aquí, mira, rojos, e se digo, puñamos unha vela a San Roque, para que non chovera, ves, o resultado. E de que ides este ano, entón, vestido? De rosas, a festa de rosas. Festa das rosas. E os traxes canto tempo levades facendo neles? Desde setembro. Dende setembro? Sí. Xa traballastes bastante? Bueno, efectivamente, hai que traballar. É todo a man, nada de comprar, Bueno, compramos, sí. A tela. Compramos a tela, sí. Vides de abellas, non? Sí. E como fixestes iso? Porque vexo por aquí vasos destos de plástico. Con alrededor de 5.000 vasos, todos pegados, 7.000. 7.000? Sí, y con cartón, las flores y eso. Moito tuvestes que traballar. Dende Sí. cando levades pegando vasos e xuntando vasos? Desde septiembre, más o menos. Bueno, vexo que todo o mundo comeza a traballar dende moi pronto. E de onde vides vos, entón? Pues venimos de varios sitios, de Paderne, Betanzos, Miño y alrededores. Ah, sodes así, é de que vos coñecedes, entón, así por cotillar un pouco. Algunos somos amigos, otros somos familiares. Ah, e fostes vos xuntando así todos. Sí, poco a poco. É a primeira vez que vides a este desfile de Santiago? No, ya llevamos aquí 4 años viniendo. Ah, repetides logo. Sí. Bueno, pero vexo que tedes por aquí tamén unha flor feita de cartón. E como arrastrades isto? Tedes rodas ou Sí, algo? temos unha pequeña ayuda. Ah, bueno, para para non cansarse moito, non? E cantos sodes, máis ou menos, na comparsa, sabes? 14. 14. Bueno, eides ir con música ou algo, animando Sí, con algo? música. Moi ben, pois vou vos a deixar xa, non sei se xa estades, xa acabastes de todo ou ainda vos queda algún retoque. No, ya acabamos. Listos estades. Bueno, pois a pasalo moi ben, a ver se non chove, porque tiñamos así unhas predicións un pouco malas, pero de momento, a ver se a hora da salida... Ya. Pois a pasalo moi ben, vale? Gracias. Pois, como dicíamos, as predicións daban mal tempo, daban chuvia, pero agora mesmo estamos aquí que casi non vemos, a ver se a hora da saída non pasa como o ano pasado e nos cae unha tromba de auga. Estamos aquí con uns piratas
con sereas, que eu son medio... non me entero. Agora imos explicar cales son os disfraces. Primeiro, de onde vides? Somos Armatroulas de Laraño, unha parroquia de aquí do Concello de Santiago. Bueno, que repetides todos os anos, ademais. Todos os anos, sí, desde fai 10 anos é o habitual en nós. Pois contanos un pouquiño como está elaborado o traxe, porque ademais sempre está elaborado así artesanalmente. Sí, bueno, os nosos disfraces teñen a particularidade que son fabricados por nós. Solemos facelo con material reciclado, o máximo posible, non? Neste caso, pois, bueno, son cunchas do mar ou do marisco cando comes marisco. Estos son feitos por os nenos, non? O que queremos é que os nenos participen sempre en facer as cousas, e ves cunchas, cápsulas, aquí temos anillas de latas, corchos, o sea, un pouco de todo. Isto é tamén feito, latas. E dende cando empezastes a xuntar todas estas cousas e todo isto? Pois, lóxicamente, como se trata de cunchas, dende o verán, cando vamos á playa. E o que dicía eu non sei se vos paga Coca-Cola algo, porque aí... Debería, verdad? Só non traeredes, porque cada Coca-Colas que bebestes... Sí, bueno, a verdade é que sí. Son difíciles de recopilar, pero bueno, vais aí pedindo por aí os favores. Aquí somos xente bebedora, vamos aos bares, esas cousas, non? Isto fixamos a comparsa a asociación, fixamos este reloj porque é un reloj antiguamente. Entón, pois, considerámoslo ir de Alicia ante o espejo. O que leva, de que se compón a comparsa. Isto leva o sombrerero, e depois levamos algunhas cousas que andan por aí xa. O espello, que é aquel de ali, é malo o arco, non? E vostede é o que manda aquí? Ou... No, aquí mandamos todos. Eu son o presidente, pero aquí mandamos todos. E de que asociación? Aquí non hai categorías, aquí hai un grupo de amigos. E de que son amigos ou unha asociación? Somos unha asociación. E de onde veñe? De Porto Novo. Pois agora queda que non chova cando sexa a saída, non? Porque de momento aguanta. Sí, a ver, se temos suerte. Porque isto é delicado, isto é material... Non sei se se pode mollar. No. Así que... Nós xa estamos preparados, cando chove ese pouco tamaño plástico. Xa levan plástico, por si acaso. Pero xa non é tan visible. Ai, a verdade é que me sinto aquí de maravilla, así rodeada de tanto colorido e tanta cousa que estou aquí encantada. Que sodes reloxos, non? A ver, porque aquí vexo por aquí os números romanos, contame un pouco. Bueno, pois vamos de reloxos, é un reloxo todo feito con lentejas e garbanzos pintados un por un. Utilizamos materiales de reciclaje como papel de regalo, tapóns de botellas, tojinos, etc. E nada, estamos aquí a punto de salir a ver que pasa, polo menos non chove. Digo eu, que ao final está aquí facendo un sol, esperemos que agora cando dean as 5:30 non se nos estropea a cousa. A ver se temos suerte, que xa o ano pasado nos choveu, esperemos que este ano aguante polo menos. Ademais isto é mellor que non se estropee, que non lle chovan río. Pois sí, porque senón a pintura das lentejas e todo, bueno, medo nos dá xa. De onde sodes? Bueno, somos de varios concellos, hai de Concello de Teo, de Ames, hai unha chica que de Coruña. Somos así un grupo de amigos que nos gusta Entroido e todos os anos intentamos facer algo así para vir. E vides a Santiago? Sí, vimos a Santiago, vamos a máis sitios, pero ese é o día que máis nerviosos estamos porque estamos na casa, como quen di, entón estamos nerviosos. Eu hai unha cousa que lle pregunto a todas as comparsas ou a todos os grupos, cando vexo así tanta elaboración, canto tempo levades facendo estos traxes? Pois mira, a idea xa tiñamos clarísima desde finales do Entroido do ano pasado. Xa era de reloj sí ou sí, e alá polo mes de setembro pois empezamos a facer bocetos en papel, a pintar lentejas, a facer pruebas de color, e desde setembro hasta hai 15 días que acabamos, hasta vamos a elo. Moito traballo vemos por aquí en moitas das comparsas, así que agora queda desfrutar dos traxes e desfrutar do desfile polas rúas de Santiago. A pasalo ben. Un periódico vivinte, un xornal, porque isto está todo feito con follas de xornais, non? Sí, periódico todo.
E vai aquí vostede metida, non ten nin por onde moverse. Sí, a verdade é que non, vou un poquinho entupida, pero bueno, hai de todo, Algúns van calmados fora e os outros imos calmados aquí. Cantos sodes? Somos 7. 7, aí des todos, así que vemos por aí que hai máis, logo tamén os veremos. E como fixeron os traxes? Pois mira, tuvemos que ir por rede acudir aos mariñeiros e despois trenzar todo. Tuvemos que facer todo en piruliños, ou folla por folla, e despois trenzarlo. Pero canto traballo isto, non? Sí, desde o mes de outubro. Xa lle gusta entón o Antroido? Sí, vivímolo, a verdade é que sí, pásase moi ben. E de onde veñen? De Arzúa. De Arzúa. É a primeira vez que veñen aquí a Santiago, xa repiten? Repetimos, sí. Aquí é moi bonito vir. Isto é todo un reciclaje. Nós gustanos con cousas así de reciclaje, sabes? Cousas naturais. Pero ademais vexo que está como plastificados os Porque papéis. botamos un produto por culpa de se chovía, sabes? A ver se polo menos aguantan un poquinho máis. Isto sí que é preparación, Sí, a verdade que sí. Pois agardemos que non chova, que non se estropee nada, que sería unha pena. Exacto, que haxa suerte. Pois moitas gracias. Gracias a vos, venga. De Santiago e con eles. E quen son eles? De Frozen. Pero que son a túa familia, son amigos teus? Familia. Familia todos? E bueno, a ver, contame de que ven cada un. Entón, ti ves de? Christoph. E que máis? A ver, Elsa, Ana, Muñeco de Nieve, Olaf e nada máis. E vimos de Venecia. Vides de Venecia ou vides disfrazados de Venecia? Sí, de Venecia. Ah, xe dicía, viñan de ben lonxe para vir. Bueno, podemos vir, a que sí. Pero veñen... Non é nada difícil. Ai, mira que ben, que guapa vou ir así. Non é nada difícil. Veñen de Tomiño, De entón. Tomiño, sí. Vale. E por aquí veñen as venecianas e os venecianos. Home. Entón, traedes a carroza tamén. Cantos sodes na comparsa? 60, 79. Mi madriña, iso é moito, un poquinho. E que traedes preparado, entón? Ides ir facendo algún baile ou algo? Traemos un baile aí para gañar o máximo posible en Santiago. Sabides todos os anos? O segundo ano. O segundo? Ai, moi ben. Pois a ver onde están as 79 persoas, que vexo aquí moi pouco. Estánse cambiando. Ai, pois hai que apurar, que xa estamos a punto de empezar. Pois entón vai haber que xa ir a buscalas. Bueno, vou ter que devolver entón o sombreiro inda que xa me daba ganas de marchar con ele, a verdade.
Que tal, amigos? Eu empezo o desfile aquí nun taxi cun home, bueno, guapo non é, pero ten un pelazo. Que tal? Contame, de que vai este disfraz? Pois vimos facer un servicio a levar a Feijóo a Londres. A Londres? E logo? Ten unha reunión ali. Contame un pouco como se te ocorreu este pedazo de taxi inglés, porque eu o que vexo aquí, vostedes non o ven, pero eu estou vendo aquí debaixo. Isto é un tractorillo de toda a vida, un cortacésped. O meu sogro chamalle unha golfera, porque é como un carriño de golf, pero en enxebre. Conteme, porque isto deu traballo, polo que vexo, non? Bueno, sigue para animar un pouco a festa. E esa cara tan simpática que leva posta é para rematar, non? Sí, para que non me conozcan. Porque os ingleses non son tan feos, penso eu. No, pero bueno, non había outra, era que tiña. Penso que a presentación tes que facela como se fai no programa que ves representando Granjera Busca Esposa, así que preséntate. Bueno, yo soy Mari Carmen, tengo 40 años y vengo buscando un esposo que me ayude aquí con Paloma, que es mi vaca. Y bueno, la verdad es que ya llevo por varios sitios buscando, pero voy como vengo, no encuentro nada. Pero ¿cuál es el problema, Mari Carmen? No sé, yo atractiva creo que soy lo suficiente, lo que pasa es que la vaca no llama mucho. É que o traballo no campo é complicado. No, yo lo que quiero es que me la mantengan, hombre. Cuando yo vaya con el inserso a venidor, que me la mantengan. Porque con 40 años ya el inserso ya llama a mi puerta, hombre. Non sei se o disfraz vai na categoría individual ou en parella, porque... Vai en parella, en parella. Contame un pouco cal é o disfraz. Está un paracaidista, está o ceo aquí, está surcando o ceo. Llevó muchísimo trabajo, ya que los disfraces están hechos a mano por nosotros. En principio la fantasía la sacó mi compañera, ¿no? Porque vimos una película juntos y de ahí salió la idea. La verdad es que viendo la competencia estamos un poco, a ver, yo que estoy acostumbrado al carnaval, que soy de Las Palmas, no soy de aquí, estoy viendo unos disfraces de lujo, de categoría y nos bajó un poco el ánimo, pero bueno, vamos a darlo todo y a pasarlo bien. Nosotros nunca pasamos de moda, somos los mejores. ¿Cómo se os ocurrió algo tan clásico como Dragon Ball? Pues votamos, hicimos una votación y salió esto. Había otras cosas que ya vendrán más tarde. Pero bueno, esto nos gustó a todos, es lo que importa, que nos guste a todos. Nos lo vamos a pasar bien nosotros, tenemos que divertirnos un rato y bueno, así. De bolas de souvenirs de distintos sitios do mundo. A comparsa está formada por 20 adultos e unha nena que ao final hoxe non pode vir. Fixémolo, pois mira, a base é de madeira, con telas, con plásticos, con alambres, e logo que resalta de cada disfraz é a parte interior. Cada un levamos ou monumentos tópicos de cada país, cousas típicas, comidas, pois cada país é distinto. E logo pois levamos a neve, que vai voando tamén.
Os centros socioculturais son parte moi importante neste desfile de Entroido. Aquí temos a Sandra que nos vai contar a temática deste ano, porque vemos seres así como do bosque, non? Sí, imos de Bosque Encantado, entonces cada un participa, pois eso de nos imos de trasnos, hai ranas encantadas, hai meigas, hai setas, un pouquiño árbores, hai un pouco de todo. Cantos centros socioculturais estades e cantos participantes hai? A ver, participantes somos 275. Centros, pois exactamente ahora sí que non sei decirche, pero podemos ser 15, 20, non sei. Ahora mismo non sei. E a peculiaridade dos vosos disfraces é que son case que low cost, non? Sí, porque, bueno, hai que ter en conta que nos centros socioculturales estamos todo o mundo, todo tipo de xente, e hai xente que pode, outra que non, e de todas formas é moitísimo máis fácil, porque estes disfraces, a peculiaridade, aparte de que sea low cost, é que o fan os rapaces. Este ano tamén queremos comentar que si levamos premio, que queremos doalo a unha ONG de refugiados. Somos ninfas. E ti a xefa das ninfas? Bueno, eu a xefo a mandada, o de calquera. Cantos ides? Pois non sei, pero uns 20 ou 30. É que son varias as agrupacións, as asociacións de veciños, somos varios. Cada un vai dunha temática, pero todo o Bosque Encantado chamanlle. Moi ben. A ver, así, cortiño. Porque me dá que estes disfraces os fixesedes vos, non? A ver, contame ti como fixeches o disfraz. Tuvemos que comprar bolsas, goma eva, tuvemos que recortar e pegar con pegamento. Pasas moi ben. Disfrázate do que ti queiras. De duendes de bosque. Collimos unhas bolsas amarillas, despois cortámolas. Medímolas para facer o cuello e as mangas. Despois cortamos en tiras e puxámoslle, fixemos as follas e puxémolas. Despois fixemos xa a corona e a cinta dos pés. Porque cal é o voso? Porque xa me perdí que eu vexo moitos seres do bosque, pero cal é o voso? O noso son os amarillos máis as naranjas. Moi ben. E que é o que máis os gusta do Entroido? Disfrazarse. Porque a familia que se disfraza unida permanece unida, isto é o que pensaron aquí. Temos uns animais perigosos, sobre todo o máis pequeno, que eu penso que é o máis fiero de todos. Bueno, contádeme, porque vexo que vivides o Entroido como debe de ser, non? E aquí disfrazades en familia. Sí, un pouco, para pasarlo bien con el niño, pasar un buen rato, hay que aprovechar todas as oportunidades e o carnaval é unha dellas. Un pouco sacar el sentido del ridículo.
desde Coristanco, esa terra da pataca, podedes vir a mercala que deixámola barata. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Hoxe traemos la malla, o casa é traballar, que non queda outro remedio se queremos cotizar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Vides de Coristanco? Sí. Contame quenes sodes. Bueno, pois somos unha asociación de veciños dali de Coristanco que este ano animámonos a recorrer un pouquiño o Antroido pola zona da Coruña. Estuvemos en Finisterre, en Dumbría e hoxe tócanos aquí en Santiago. Vamos a representar a malla. Temos, a parte dos que estamos ahora mesmo aquí, que nos vamos a xuntar agora con 30 personas máis, vamos a levar todo o que son os aprechos para facer o que é a malla. Somos unha comparsa. Sí, isto é unha pequena mostra. Nos somos máis de 30 personas. Mira, e isto do que cantades... Isto é unha regueifa. Eu, estou aprendendo a regueifar, entón é a maneira de enseñarlles un pouquiño a eles o que é a regueifa, propia tamén da zona de Bergantiños, entón por eso escribimos as coplas para facer un pouquiño sátira de onde vimos, de o típico do noso pueblo e un pouquiño, representalo así, un pouquiño desa maneira. Pero isto da regueifa necesitabas a un contrincante, non? Sí, normalmente era sempre con un contrincante, unha persona contra outra, meténdose un pouquiño un co outro, entonces nós fixémola máis que nada cantando o que son as coplas para facer así un pouquiño de sátira agora no que é o Entroido. Vouche decir unha cousa, a min esta señora pertúrbame un pouco, Sí, é a madriña. É a madriña. É a madriña de todos. Ela é a que maneja todo o cotarro. Que leva aí arriba? Mellor que non o sepas. Mellor que non o sepas. Mete medo, atópala de noite. É algo... A parte da pandeireta, usted non descubra o que hai aí dentro. Pero leva viño, leva anís, leva de todo. Aí, aos seus 100 anos, é verdad, aos seus 100 anos recién cumplidos. 100 anos, parece que ten máis. 100 anos recién cumplidos. E pon chupitos, bueno, é como... Así se conserva. É como un mueble bar, a señora. Claro, sí. Ali en Coristanco é o que se leva ahora mismo. A pataca e a madriña. E a madriña. A pataca mala madriña é o que nos fai conservarnos así. Básicamente controlar que non pase ningún tipo de accidente, ninguna caída, mareos. Non é o primeiro que fai broma. Sí, non é o primeiro que fai broma. Algún teno feito, moitas veces, de que van disfrazados, pero bueno, sigue ya con o cliente a punto, non pasa nada. É a comparsa arroirada de Louro, vimos eso, o espírito da tribu. Este papel maché, abrigos de miña nai, todo reciclado. Ten moito traballo, nós facémoslo a full, empezan a pensar nas navidades e tal de que vamos ra. Hai xente que empeza un pouco antes, pero a min estrésame moitísimo esta xente. Empezamos eso, nas navidades e damolle candela. Xa non nos dá máis, estuvemos en Muros, estuvemos ahora aquí, ahora tócanos ir a, creo que sí, queren ir a Noia tamén, bueno. Damos todos os días, tampouco va a estar todos os días, senón non se traballa, non? Pero procuramos que todos que se pode, podemos ir. Que é moita festa, estamos... É como máis alegre todo. E este é o único día que vos disfrazades ou xa vos disfrazaches? O venres no instituto E tamén. de que fuchedes? Do mesmo. Reciclachedes, ou seja, xa facer un disfraz, vale? Eu non fun porque no meu colexio non celebramos o carnaval, non nos deixan.
Bar e Isedal, caza e pesca. Teño aquí a dous rapaces que disfrazáronse diso. Porque vos o que queredes, ti queres pescar robalizas. Exactamente. E ti? Coellos. Pero ademais de ter ese tipo de práctica, non sei se deportiva ou de supervivencia en algún caso, tedes un obxectivo a maiores. Podes collelo? Nós temos un cartel que pone, moza, e sigue con temos terras. Tedes terras, o sea, vos estades buscando, ademais, primeiro vos ofrecedes que tedes boas terras e non tedes moza ningún dos dous. Non. Entón queredes compartir. Exactamente. Bueno, eu vou dicir unha cousa que é que os dous rapaces cheiran moi ben. E desos dous balladiños en Colonia, duchadiños. Sí. Non sei cal dos dous é o que leva máis Colonia. Non. Pero é boa a Colonia. É de marca. Xente de cartos. Pero das terras é el ou dos dous? Os dous. Todes amigos? Sí. Vale, entón pero non vos podes pelexar pola moza. No. Vale, entón aproveitamos e hai que vendervos. Primeiro ti. Bueno, pois a ver, eu sou un rapaz estudioso. Que estudias? Eu ahora, pois, estou en cuarto de ESO, pero teño planes de futuro. A ver, así me gusta. Cales son os teus, véndete ben, cales son os teus planes de futuro? Pois a ver, xa como dallín teño terras, tamén teño unha vaca. Tes unha vaca, e que queres ser de maior? Eu vou me dedicar á caza e máis ás vacas. A miñas vacas son a mí. E como son as mulleres que che gustan? Pois a mí traballadoras, de Galicia, poder ser. Pero loiras, morenas, altas, baixas... Por eso non me preocupa moito. Que sea boa xente. Home. Ben. E ora contigo, véndete. Bueno, eu non son tan estudioso, non? Non. Pero bueno, teño un encanto que os demais chicos non teñen. E cheiras moi ben. E cheiro moi ben. Claro. É un punto moi importante. O de cheira, perdona, fundamental. Sí. Se alguén cheira mal xa, apaga e vámonos. Hombre, por favor. Bueno, que tipo de muller buscas? Rubias morenas da igual, o que veña, nós tampouco estamos para exixir moito, así que... Tes razón, así me gusta que deixes que o cosmos non acabe... Sí. Vale, pero polo de agora simplemente coñecervos, non? Sí. Vale, ti terras non tes ou si, tamén tes terras? Teño terras. Tamén tes terras. Sí. Bueno, pois de onde sodes os dous? Somos de Santiago, pero temos terras en Padrón. Ah, moi ben. Entonces, cultivades pementos... Pementos, patacas e todo. De todo. E nas túas tamén? De todo. O que sobra. Invernadoiros? Sí, tamén. de pementos. Pero sodes... Bueno, e insisto, que cheira moi ben. Que marca é? Playboy. Ah, Playboy. É que pégache. Claro. Pégache, ahora que o dis claro... Tens que dicir que che apreste, O que pasa é que levas gafas tamén co misterio. Sí, igual. Bueno, pois rapazas, xa sabedes, hai dous rapaces de Padrón, que anos tedes? Eu 16. 16? Os dous 16 anos, hai dous rapaces de Padrón que teñen terras e buscan moza. Si queredes, se estades interesadas en algún deles, pois que se poñan en contacto connosco e nos ao final, pois, que bonito, isto é como lo que dices, isto é amor. Sí. Bueno, pois xa sabedes que buscan moza. Sí, es una de las celebraciones más bonitas que hay. Pues vimos en unos carnavales en una aldea de la que somos y dijimos, ¿por qué no? Y allí, con materiales que ya teníamos en casa, fuimos haciéndolo poco a poco. Porque soy un apagado, tío. No, yo no estoy para estas cosas ya. Me mola, pero me mola el ambiente que hay, ¿sabes? No es mi, ¿sabes? No es mi fuerte disfrazarme, yo qué sé. Cada uno. Querían liarme ahí para ir de tía y todo el rollo, pero igual otro año, ¿sabes? Más adelante, yo qué sé. No lo sé. Yo no lo sé. Aparte querían ir de choni, ¿sabes? Yo no tengo ni idea, son cosas de... Yo aparte tengo mazo colegas que se disfrazaron de tía y tal. A ver, igual es por el tema de arrimarse a las chavalas, ¿sabes? No lo sé. ¿Sabes? El rollo, como soy una tía, pues... ¿Sabes? No lo sé. Lo mío no es disfrazarme, macho. Cada uno. O sea, ¿sabes? Que se lo pasen bien y todo, pero... ¿Qué va?
estábamos a pensar que o teu disfraz era como si Krusty el payaso y Woody, el de Toy Story, tiveran un fillo. Y de aí saiches ti. No, es más discos tú. Más discos tú? Sí. Explícame. El de los Simpsons. Ah, vale, pues non ia tan desencamiñado. No, ibas bien. Sí, o que pasa que a xente de principio queda en shock, Bueno. Como un cowboy afro. O sea, a Trump non lle molaría nada o teu rollo. Es un poco complicado, Sí. Ti vas de rana? No, No. de pato, pero la clave es el sombrero. Pero ir así tamén pareces unha figura de José Luis Moreno. Claro, isto é que o voso concepto é fascinante, que levábamos un cacho mirando para vos. Sí. De onde sodes? De Ponferrada. De Ponferrada. Sí. E que faces aquí? Darme un pouco de alegría. Es que Yo estoy aquí. Ti estás aquí estudiando. Sí, entonces cuadró. E el outro mozo. Sí. E lle dixeches, vente disfrazado. E apareceu así. Claro. E ti apuntaches, non decirlle nunca ao meu mozo que veña disfrazado. A mí me fallaba el concepto de la peluca, pero al final... Pero al final le da un toque. Es lo más. Joder, claro. Claro, é un concepto absolutamente innovador. Es como un vaquero del futuro. Sí, te digo, insisto, a Trump o teu concepto non lle vai molar nada. Pero sodes moito de disfrazarvos ou por pasar a tarde? Hombre, es la primera vez que nos disfrazamos. Donde no nos conoce la gente nos damos igual. É a primeira vez. Sí me conoce. Aquí, en Santiago. No, pero te lo que facer sempre. El año que viene habrá que pensar nuevas ideas. Que va, vese que funciona este rollo así de... Hay que explotarlo. O sea, é a primeira vez que vos disfrazades este ano ou xa vos disfrazaches noutros días? Sí, en nuestro pueblo sí, pero aquí en Santiago no. ¿Y ali en Ponferrada de qué? Hombre, pues era más elaborado. En plan con los grupos que vas a los concursos y tal. Yo he ido de flor, de pino, de así como de 4 estaciones, de arcoiris, de varias cosas. Me da preguntarle a él. Es que yo soy muy de mezclar cosas. Ya. Por ejemplo... Un poco de aquí y otro poco de allá. Y salen estos conceptos. Sí, una vez me disfracé de calabaza. Sí, ¿cómo? Cogí una calabaza en una huerta, la corté y me la puse en la cabeza. Olía un poco mal y luego ya cansaba y pesaba, pero... Sí, pero de primeiras... era un puntazo. También era un poco película de terror, ¿no? Sí, era todo plateado y una calabaza en la cabeza. ¿Y por qué todo plateado? Porque era o plateado o un mono o una funda, dije. Claro, no, plateado. A calabaza galáctica. Claro, exactamente. El futuro también. O sea, pero que la calabaza mecánica. Que la calabaza mecánica. Claro, ahí está la cosa. Pero de verdad, deberías de... No sé, ¿a qué te dedicas? Estoy estudiando medicina. Pero deberías deixalo y dedicarte a crear disfraces.